pensar por ben común. Vai antes que o lucro duns poucos. Por non renunciar a esta terra e confiar nos nosos fondos. Por atrevernos a imaginar un país diferente. Traballo, direitos. De benestar. Chámanos soñadores. Soñadores. Todo porque non sabemos que as aldeias volverían se o goberno fixese. A nosa historia facémola nós. Sanidade. Ensino. Igualdade. Vivenda. Vivir aquí. No noso traballo. E poder decidir libremente. Sí, querémoslo todo. É certo. E non imos pasar por menos. É tempo de facer que todo cambie. Desde nós, con voz propia. Para gañar o futuro. E facer os nosos soños realidade. Vota Nós Candidatura Galega. A forza do noso povo. Boas noites, viguesas e vigueses, galegas e galegos. Nos, coa forza do noso povo, coa forza da nosa música, fagámonos respetar, fagámonos escoitar, fagámonos escoitar coas nosas mans, as mans dos galegos e das galegas, que traballamos, que sentimos, que vibramos coa nosa música, coa música do povo, porque de foliadas tamén sabemos. Axudádame coas vosas mans, coas vosas palmas, que chega a Madrid o son do noso sentir, o son do noso orgullo, o son da nosa dignidade, o son da nosa muiñeira, a muiñeira do gaiteiro de Soltero, do gaiteiro que debuxou Castelao, con Rosalía no fol da súa gaita. Coa forza da música do noso povo e coas nosas mans, para arranxarlle os problemas de sordeira que teñen en Madrid. Votade por nós, Candidatura Galega, porque Galiza ten que estar. Que resoe a festa, porque a esta festa damos entrada coa muiñeira de Chantada.
Galega que están apoiando a nosa candidatura galega. Si eu tiña pensado, bueno, primeiramente, boas tardes. Boas tardes por estar aquí. Eu sei que hai xente que tiene unha cita en Balaídos, pero preferiu irse a este meeting de nosa candidatura galega que a mirar ganar o Celta, que seguro que vai ganar de todas maneiras. Bueno, eu quería decir que aproveito este meeting para manifestar a todas e a todos vos o que foi a miña satisfacción por estar representando o nacionalismo nestes 12 últimos anos no Congreso dos Deputados. E a satisfacción porque iso mo tedes transmitido moitas e moitos que cumprín co compromiso que no seu momento adquirín con todas e todos vos. E, por eso, é tamén unha grandísima manifestación, ademais dunha enorme ilusión, poder estaros aquí presentando a nosa candidatura galega, porque tanto como presentar o futuro desa voz de Galiza que ten que seguir resoando nas Cortes Xerais do Estado. Vos vedes algo nesta campaña que poderíamos decir elevado non ao cuadrado, sino ao cubo do que ten sido, mellor dito, noutras campañas electorais de eleccións xerais. Sempre foi os partidos estatais aqueles que cubrían os medios de comunicación do Estado, pero tamén os territoriais. E nesta ocasión, ven sendo o mismo, só que se ampliou o equipo. E agora, en vez de 2, son 4 magníficos que están aí todos os días bombardeándonos como se non existiran máis alternativas que esas. Tempos convulsos, por certo, que se alevan moito tempo unha situación que agravou non somente esa crisis e a política de recortes do Partido Popular, sino a gravísima corrupción que afecta a este partido, e, por lo tanto, nos din que hai partidos emerxentes para facerle frente a eses partidos caducos que representan o bipartidismo. Pero o curioso, ou o certo, é que eses partidos emerxentes están sendo emerxidos por os mesmos. Son os mesmos os que están facendo que eses partidos emerxentes teñan cabida e teñan voz nos fogares e no medio de toda a xente xeral. Por lo tanto, é algo como que nos están dicindo que o que se quere cambiar para que todo siga igual. E hai moita xente, como os que estamos en nosa candidatura galega, que queremos cambiar, pero ademais queremos cambiar desde o noso propio, desde a nosa terra, e queremos efectivamente mudar ese Estado español por un Estado máis democrático e que recoñeza esa pluralidade nacional que representamos as nacións que o compoñen. Por eso, nestes tempos convulsos, moitas e moitos consideramos necesario facer un esforzo de unidade. O esforzo de unidade que é nosa candidatura galega. Porque, amigas e amigos, non só é o que suman os partidos que forman parte da coalición, o BNG, o Partido Galeguista, a Coalición Galega, PPPG, FOGA, non, é que ademais de toda esa suma, son moitos e moitas as galegas que nos sumamos tamén a esta candidatura para que, de novo, Galiza sese escoitada na capital do reino, nas Cortes Xerais do Estado. E sabemos, ademais, que o imos conseguir. E o imos conseguir porque é necesario trasladar a defensa da realidade de Galiza, porque queremos que a nosa historia non quede esmorecida no medio de outras historias que non son propias, que queremos que a nosa lingua siga formando parte do rico mosaico de linguas do mundo, e porque queremos que a nosa cultura e a nosa música se escoite dentro e fora das nosas fronteiras. Pero queremos moito máis, compañeiros e compañeiras. Queremos que en Galiza se desenvolva económicamente o suficiente para crear riqueza, para crear emprego, para que a nosa xente traballe, produza e se reproduza na terra, porque queremos produzir vida.
nacionalistas en Madrid. Sí, pero ¿qué poden facer? ¿No? Que poden facer no de 350 con maiorías de outros partidos absolutas como esta do Partido Popular? Pois eu, a verdade é que non teño tempo para explicar como efectiva e productiva que ten sido ese traballo ao longo destes anos e o beneficioso que ten sido para o país, porque non teño tempo. Pero só vou facer un par de exemplos. Un é recordar que no ano 2005 o Estado pasou de investir na Galiza o 4% nos seus presupostos xerais para pasar a invertir o 8%. E iso foi grazas aos deputados nacionalistas. Pero xa nesta terrible legislatura que representó a maioría absoluta do Partido Popular e este goberno que nos acostumou a políticas de recortes e recortes de libertades, tamén temos que decir que esa productividade e esa eficacia se veu en moitas cousas. Eu só vou dar 3 exemplos. Un deles está relacionado cos preferentistas, outro cos emigrantes retornados. Demos alternativas desde o principio que ao final o goberno tuvo que apretar para resolver os problemas a estes colectivos que estaban pasando tanto dramatismo, tanta situación dramática como vimos aos vellos todos os días nas rúas, concretamente desta cidade. Pero non só fomos que estar con eles na rúa e ser a súa voz no Congreso, sino que fomos tamén as nacionalistas as que os levamos ao Congreso para que a súa propia voz tamén se escoitara aí. Por eso, o nacionalismo é necesario que siga nesta institución. E vou rematando, amigas e amigos. Hoxe vedes que hai unha noticia que ven en portada de varios periódicos e a sentencia do Tribunal Europeo en relación co Taxis. Vedes que ese tribunal non lle dá razón á Comisión Europea que tan graves problemas representou para o noso sector naval, que fixo que máis de 5.000 personas quedaran sin emprego na ría de Vigo. Pero xa non é que a Comisión Europea atacou de unha maneira brutal as nosas capacidades de producción, neste caso no sector naval, sino que o peor problema foi que o goberno galego e o goberno do Estado non supo defender a noso sector naval. Este foi o gran problema. As deputadas nacionalistas que no Congreso que sacamos os colores ao goberno. Porque coordinadamente que a nosa diputada Ana Miranda no Parlamento de Europeo, no Parlamento de Bruselas, fomos capaces de descubrir que o goberno non estaba cumplindo con a función que tiña que cumplir, nin presentaba os escritos que tiña que presentar na Comisión Europea para defender a estes rasteleiros, para defender que puderan ter unha financiación e carga de traballo. E esa denuncia e ese traballo do nacionalismo obrigou ao goberno a moverse. Por eso é necesario, é eficaz e é productivo votar nacionalismo, amigos e amigas. Agora sí, presentar a esta candidatura que hoxe temos aquí e que demostra, ademais, como o nacionalismo, ademais de presentarnos unha candidatura composta de homens e mulleres respetando esa paridade de género, tamén son homens e mulleres que están todos os días traballando por cousas que lle interesan a xente, que lle interesan as persoas. Desde Segundo González, sindicalista e defensor desde toda a vida dos clases traballadoras. Que estuvo a codo cos preferentistas e que foi unha grande valedora deste colectivo. Traballando para a cultura deste país. Alberto Vera loitando todos os días por os dereitos dos
xoves do noso país para que podan traballar na terra, para que teñan capacidade de traballar na terra sin necesidade de ter que emigrar como están emigrando. Como a vez maneira, deixo-lo xa. Moitas grazas. Grazas, Soraya, polo teu traballo, por tanto traballo que fixeses durante estes anos e que Galiza está en débeda tamén contigo por todo ese traballo que fixeses sempre defendendo os nosos intereses. Boa tarde tamén, compañeiras, compañeiros de nós. Só queda un día para rematar esta campaña e quero vos pedir que nos axudedes con toda a vosa forza a levar a Galiza de novo e con máis forza o Congreso. E aló vamos, acompañadas de vos e de todas as loitas que levastes adiante durante estes anos de tiranía, con todas as reivindicacións da mocidade galega. Desde a loita polo ensino público de calidade, do estudantado, que nestes anos deu en Vigo e en toda Galiza auténtica lección de dignidade, folga tras folga, inundando as rúas de Vigo, a cambio de que? A cambio das hostias, a cambio das multas, a cambio dos paus que nos mandou o PP, folga tras folga. Mas o 20 de decembro, a rebeldía galega e o orgullo de ser quen somos seguirá no Congreso. Co exemplo de Castelao, congresista do Partido Galeguista. Co exemplo dos compañeiros e das compañeiras do DNG como Laia e agora con Carme e con nosa candidatura galega. Porque aí vamos estar de novo, no corazón dese imperio, defendendo o futuro digno para a mocidade galega, traballando arreo para que esta Galiza rica en recursos que poda alimentar a millóns de bocas e máis aqueles que xa tiveron que marchar pola emigración, unha Galiza rica en industria, en innovación, inmensamente formada e preparada. O que queremos é que comece de novo a xerar emprego. Temos as potencialidades, temos os recursos. Só nos falta capacidade de decidir, ordenar e gobernarnos a nós mesmos. Porque decidindo sobre o noso, poderemos facer de Galiza un país rico para que ninguén teña que emigrar nunca máis. E tampouco para que ninguén sexa escravo nin escrava no seu posto de traballo. Así estamos loitando nas institucións e nas rúas, como esta mañá fixeron as traballadoras do telemarketing de Vigo, peleando coa CIGA, por esos 4.000 traballadores e traballadoras do sector, a maioría delas mozas e mozos, que están na máis profunda precariedade e temporalidade. Nós, polo traballo digno na terra, contra o traballo temporal e a explotación da mocidade. E nós tamén, para que busca a nova política. Non hai nada máis novo que nos candidatura galega. E non é porque a marca sexa nova, que o é, sino porque non hai nada máis novo, non hai nada máis moderno, ni nada máis actual que sermos nacionalistas e termos orgullo de ser quen somos, galegas e galegos. Non hai nada máis moderno que amar a cultura e a lingua dun mesmo, fronte a quen renega de sí e vive acontesado. Non hai nada máis actual que defender a paz e o internacionalismo fronte ás invasións, fronte aos misis, a morte e os coronéis das guerras, veñan do PP ou veñan de Podemos. Todas estas ideas avanzadas da esquerda de Galiza queremos levarlas a Madrid, pero precisamos un último esforzo, con vos, con nós, para vos, para erguer os sonhos, para mudar o futuro, para construir un país novo, con capacidade viva e traballo. Quedan só 3 días para que as agullas do reloxo marquen un novo tempo de esperanza para as galegas e os galegos. Porque somos o voto que lles doe, pero somos máis. Somos o voto que sí nos representa. O domingo enchamos as urnas con nosa candidatura galega, coa porta do noso povo, e viva a Galiza popular!
falar diante de tantísima xente, xa me esquecía de esquecer de presentar o noso candidato Segundo González, con que vos deixo. Gracias. Moi boa tarde, vigueses e viguesas. Lembro unha ocasión na que a miña filla preguntoume que significaba a palabra estafar. Asemade, que puxera algún exemplo concreto para que ela pudera entender mellor en que consiste o significado do verbo estafar. Hai uns días vi unha memoria este episodio. Cando vexo na televisión a cantidade de paracaidistas que aterran estes días no noso país. Alguns incluso levan coleta. Por desgraza, na Galiza de hoxe non compres caraballar moito para topar outros exemplos de estafa. Vivimos nun país rico que, se non fose espoliado, sería enerxéticamente non só autónomo, senón tamén excedentario. Porén, hai moitas familias galegas que pasan frío no inverno porque non poden pagar o recibo da luz. Pois ben, o referente moral, intelectual e social do partido que se chama Socialista e Obrero estivo cobrando centos de miles de euros no Consello de Administración dunha grande compañía de electricidade. En que tipo de mundo vivimos? Os obreiros a pasar frío e os referentes do socialista obreiro a facerse millonarios nos consellos de administración. Galegas, galegos, non deixemos que nos estafen. E que decir do Partido Popular? España en serio. Ja, ja, ja. Esmedrello coa risa. Sí, pero digo en serio, pero que moi en serio. Rato, a Púnica, Gürtel, Bárcenas, os Sobres, Matas, financiaron reformas da sede con cartos en B, Luís C. Forte. O PP é unha estafa en sí mesmo. Galegas, galegos, non nos deixemos que nos estafen. E para o final, amigos e amigas, deixamos aos rupturistas. Sí, os que van polas ondas da marea. Sí, os das sinedoques, os das analepses e as prolexes, os das metonimias metaforizadas e os das metáforas metonimizadas. Sí, os comunistas burgueses que na súa vida estiveron nun piquete de folga. Aos revolucionarios de Facebook e Twitter que na súa vida estiveron na defensa real dos intereses das clases traballadoras. Diría a miña filla que unha estafa é vender a unidade popular cando tes a maioría, pero esnatizar organizacións políticas cando estás en minoría e se miña filla me pedixe un exemplo concreto, falaríalle do acontecido no Concello de Gondomar ou no de Redondela, donde se crean colectivos novos porque son minoría dos que xa existen. Se son maioría, reclaman a unidade. E se son minoría, píanse para mostrar outro chiringuito e punto. Vender unha cousa e facer a contraria é, queridos amigos e amigas, unha estafa.
un día de campaña, compañeiros e compañeiras. Reclámovos un último esforzo. Enchamos todas as rúas, ateiguemos cada un dos camiños, emocionemos a cada corazón. Todas as corredoiras do noso país, todos os corazóns do noso país, Galiza, para transmitir unha mensaxe nítida e clara. Os intereses do povo galego, defendeos o povo galego. Moitas gracias. Deixamos agora coa compañeira Elena Pérez. Amigos e amigas, moitas grazas a todos e a todas pola vosa presencia neste acto, porque case culminamos esta campaña na nosa cidade. Dentro de nada, dentro de un par de días, os galegos e as galegas imos ás urnas. E nós estarán nesas urnas, porque ali temos que estar. É, polo tanto, o momento de pedirvos a todos e a todas un esforzo máis. Un esforzo definitivo para concluir esta aventura. Botar a andar hai un tempo. O éxito que precisamos para que Galiza, para que os galegos e as galegas demos un grande paso para o presente e hacia o futuro. Porque o noso camiño non é de agora. A nosa candidatura non é froito da casualidade, nin é un produto da mercadotecnia electoral. Nós somos un produto da historia do noso país, do noso bello país. Nacemos do galeguismo, desta tradición definida e caracterizada polo compromiso firme e consecuente con nós mesmas, as galegas e cos galegos. Por iso a nosa historia está poboada de búsqueda da justicia colectiva e, polo tanto, da nosa capacidade para decidir por nós mesmos sobre o noso mar, sobre o noso vento, sobre a nosa terra. De búsqueda das nosas raíces, non como preocupación antropolóxica, sino en busca de a nosa propia originalidade como povo, da nosa expresión cultural, do noso idioma, vehículo ao cabo da nosa decisión de ser colectivamente. Da búsqueda da justicia social, dun sistema solidario ao servicio das maiorías e enfrontando o clube dos millonarios e corruptos amigos do IBEX 35. Da búsqueda da igualdade entre homens e mulleres, en primeiro termo, que combate a violencia de xénero. Da búsqueda da convivencia con outros povos e nacións, convivencia solidaria, alicerzada no propio recoñecemento, na propia identidade, na paz, sen egoísmo, ver aí o que queremos. Os galeguistas procuramos, ademais, as alianzas necesarias para a nosa xente, alianzas que deben permitir a nosa soberanía e facilitar a dos demais. Hai quen non o entende, hai quen preso pola súa impotencia confunde alianzas con dependencia. Hai quen na súa desesperación acaba facilitando a conversión de Galicia nunha apéndice de outros. Pero nós non! Nós queremos contar con todos e todas, sen depender de ninguén, que non sexa a sociedade galega, a maioría social. Sabemos o que temos que facer, e queremos facelo, e farémolo. Non precisamos ningún cara a cara con Rajoy, porque estivemos dando a cara contra a política do Partido Popular en cada momento de defensa. Non precisamos, Carmen Adán, non precisa dun primeiro plano, mentre acusa a Rajoy de indecente. E non o precisamos porque nós non entendemos a política como un xogo de predisposición, como un xogo de ventriloquía, no que hoxe digo indecente e onde votaba co PP no Parlamento a reforma laboral ou a modificación constitucional que deixou ao PP acaba de caer de banca. Por iso, Pedro Sánchez fai o que fai. Pedro, o teo é puro teatro, pero ademais, os galeguistas queremos renovar a política, queremos profundizar o control democrático e non o decimos, facémolo.
Apoiaremos e faremos para xestionar a representación da nación galega no Congreso dos Diputados. Para isto necesitamos de vos, de todas e todos vos, de todo o vosso esforzo, desde aquí ata o día 20. E precisamos tamén o día 20. E precisaremos despois para continuar o noso camiño, o camiño da soberanía de Galiza, o camiño para crear unha sociedade máis xusta. Son o mesmo camiño, son unha mesma meta. Nós somos o camiño. Adiante con nós, candidatura galega. Moi boa tarde a todas e a todos. Eu son Miriam Rodríguez, unha moza do rural de Guiarei, e quero dirixirme ás persoas que ainda non teñen claro que facer este domingo. Antes de decidir que papeleta escoller, pidoche unha cousa. Sei que tes unha vida moi estresante e atarefada, correndo dun lado para outro, mas para un momento, tan só un momento e pensa. Antes de votar, pensa nas mulleres e nos homes do cerco que non poden traballar. Antes de votar, pensa nos gandeiros que non reciben un pataco polo noso leite. Antes de votar, pensa no naval galego que leva meses sen carga de traballo. Antes de votar, pensa no teu veciño que, a pesar de matarse ao xollar unha chea de horas, non pode chegar a fin de mes. Antes de votar, pensa nas 30.000 persoas que cada ano teñen que emigrar porque non lles deixan traballar na súa terra. Antes de votar, pensa en Domitila, en Xulio Vicente, en Arximiro, en Yolanda. Por dicir a verdade na rúa, como nos está acontecendo. Antes de votar, pensa nas familias desalcanzadas que votaron na súa vivenda. Antes de votar, pensa nos teus avós, emigrantes retornados que están sendo roubados pola facenda española. Antes de votar, pensa nas sempre esquecidas, nas mulleres, que seguimos sufrindo tremendas desigualdades en pleno século XXI. Pensa nas familias que este Nadal non poden prender a calefacción nin a luz porque non teñen con que pagala. Ora ben, olla todas as papeletas que tes diante de ti, escóitalas. Cal delas fala da túa parroquia, da túa comarca ou do teu país? Cal delas fala da túa lingua e defende a túa cultura? Cal delas leva por diante a bandeira da dignidade do povo galego? Se pensas en todo isto, estou certa que só podes ter unha escolla, a única, esta papeleta, que leva consigo a voz da Galiza. Tides que estar e nós temos que estar. Avante nos candidatura galega de Viva Galiza. Es necesario para un sueño, cando un país se ergue para soñar, porque a esperanza alumbría as nosas almas, por iso estamos resoltos para loitar. Camiñaremos, vamos, planeta comune, Galiza entera.
E ademais, como lle damos, Bueno, eu antes fixe a presentación dos e das candidatas que decido na tarde de hoxe. Vou comentar agora as persoas que van a nosa candidatura e que nos acompañan hoxe, agradecéndolles ademais que estén aquí, así como estar tamén na candidatura de nós. Non te as gafas non va a tener problema. Porque isto de culturaros é un problema. Bueno, vai ter conmigo, que ademais vai a un suizo porque a súa empresa despediu unha despois das municipais por ser candidata a gobernador. O último, como número 7, Miguel Anxo Fernández López. Ahora ya llegamos al número 1, amigas y amigos, o relevo. ¿Quién va a ser, a partir del 20 de diciembre, esa voz do nacionalismo nas Cortes Xerais de Estado? Sinceramente, sempre te diga tamén dunha aguantando hasta ahora defendida dunha zona que tamén tiña eu, pero non me chegou é malo iso, eu sempre digo que non servimos para outra cousa, pero de Carme Adán o que se di é que é moi traballadora. E iso é a garantía de que vai cumplir co compromiso que hoxe adquire con todas e todos nós de ser traballadora por Galiza e por galegos. Carme Adán, número 1 da Constitución. Durante 20 anos e queremos seguir a facelo. Foron moitas as propostas, non podo nin resumilas. Empezamos coa tarifa eléctrica, un novo sistema de financiamento, unha banca pública, os servizos públicos, garantía de que realmente tiramos traballo. Non só necesitamos caer de ningún paracaídas, ou con paracaídas, como se sabe, non se todos os países.
seguiremos cos factores lo desde sempre. Na rúa, Alberto Llamazares, o número 2, sabe perfectamente cal é o tema do lácteo. Non porque para un día, como Teixeira e Ana Pastor allí para hacerse unha foto co vacas, porque sabe todos os días cal é a problemática e o que está na rúa. O mesmo que non necesitamos un día facernos unha selfie cos mariñeiros, todos os días, cos mariñeiros do Cerco, do Litoral, do Xeito, estivo o Bloque Nacionalista Galego, o compañeiro Dani, o compañeiro Ana, a compañera Ana, Olaya, e moitos e moitas de vos que estades aquí, pasamos por allí, e estamos todos os días a pé de rúa con eles, porque ese é o noso futuro. Nos non fomos un día a ver as gradas dos asteleiros, nin a Navantia, nin aquí, os asteleiros galegos que temos nesta ría. Estábamos outro día vendo como non hai carga de traballo, todo non se corta chapa, como efectivamente están baleiras. E hoxe, como xa dixo Olaya, temos que ver na prensa que esa parálisis foi culpa do Partido Popular, que non defendeu o tax list nin en Madrid, nin en Bruselas, nin en Galicia. De recortes constantes, de absolutamente recortes constantes, estivemos na rúa en todos e cada un dos conflitos. Fronte aos recortes do Partido Popular na sanidade pública, non dixemos sanidade pública 100%. En Vigo queremos hospitais públicos. Está aí todos os días para ensinarnos que cando se quere facer da sanidade un negocio que non pagamos todas e todos os cartos que tenemos que pagar durante 20 anos nese cano para que sea un hospital moito máis caro por unha sanidade peor. Pois non queremos sanidade pública, non queremos repago de medicamentos, non o queremos porque as nosas persoas maiores non teñen por que repagar os medicamentos. E nós, e permitadme que o diga aquí en Vigo, queremos que ese compromiso de que a antiga Torre Friuli teña un uso sociosanitario e comprometémonos a que o levaremos ao Congreso. A lei da dependencia. En Galiza temos as pensións máis baixas do Estado. Sí, as máis baixas, despois de ter tido os salarios máis baixos, despois de moitos anos de traballo. E, ademais, temos 20.000 persoas maiores que teñan reconhecido un dereito pola lei de dependencia e non teñen ningún servizo pola parálisis do Partido Popular. Pois nós eso enfrentamos e fronte a eso propoñemos un novo modelo de financiamento para que Galicia se saquen de darle esa prestación a todas as persoas que o merecen, porque queremos servicios sociais dignos e públicos. laico e, desde logo, galego de ensino. E ese é o noso modelo, e así o defenderemos. Non o elitismo, si as bolsas para estudiantes que podan estudiar nas nosas universidades, que podan, se queren, ir de Erasmus, pero que garanticemos
súa volta un traballo nesta terra para os mozos e para as mozas, máis investimento na universidade, máis investimento en investigación e innovación e, desde logo, carreira tamén investigadora propia. As mulleres foron as que realmente pagaron as políticas do recorte. A fenda salarial entre homes e mulleres creceu na Galicia. As mulleres galegas traballan 80 días máis que os homes para ter o mismo salario. Temos a fenda salarial máis alta do Estado español e casi a máis alta de Europa. Ese é o legado do señor Rajoy e do Partido Popular. Os nosos corpos e que agora de súas mozas sin esa capacidade as mulleres decidimos e iso creo que escoite claramente o Partido Popular e outros partidos que, por exemplo, hoxe debatían con deles e me cuestionaba que tivéramos que falar de igualdade de género. Mirade, nós o temos muy claro e así o defenderemos contra a violencia machista no ordenamento jurídico feminicidio y elaboración de estatutos políticos feminicidios. O nacionalismo galego sempre defendeu o principio da igualdade e do feminismo e así o faremos, moi orgullosas de esta candidatura onde 3 cabezas de lista son mulleres e hai un compromiso real coa igualdade entre homes e mulleres. Como non esquecer dos preferentistas. Perdonade que non se san máis, porque se non iba a dar unha impostura. Tantas causas que llevamos ao Congreso, tantas preferentistas, emigrantes retornados, empresas que pechan, a pesca, o agro, o naval, tantas que levamos ao Congreso dos Deputados e tantas que queremos seguir levando. Elegir esta a las preferentistas, esta camiseta que evidentemente a puxemos en el norte de Megafilpo no Parlamento Galego. Todas as puxemos no Parlamento Galego, que están compañeros meus que nos pueden decir que son real que quedan cortadas, pero bueno, que son camisetas que as sudamos e que as defendimos. E queremos seguir a encher esta maleta que irá a Madrid con todos os problemas, con todas as cuestións fundamentais da nosa nación, todas, porque, mirade, nos marcamos a diferencia. Objetivos fortes y todas esas propuestas las que fuimos inundando redes, las que fuimos inundando cada vez que pateábamos, estábamos como un colectivo y nos comprometíamos. Además, esas propuestas aquí, todas volcaron, pero aquí van dentro para llegar a Madrid. Algo que también quiero deciros, que toda esa pateada que fixemos nos desta provincia, os compañeros das outras provincias, en toda a nosa nación, que fixemos todos os días, tamén traía algo de volta. O sea, que allí onde íbamos, persoas de ideologías moi distintas,
incluso moitas persoas que seguramente que igual nos votarán, persoas que falan castelán ou neofalantes, como podemos ser moitas e moitos de nós, nos decían, mirad, é verdade que hai que recoñeceros o traballo que vai respecto. Eso reconociendo todo o mundo. E é un valor importantísimo. É un valor importantísimo, porque iso que configura realmente o noso povo. Para mí esta maleta é algo máis. Esta maleta ten casi 100 anos. Deste porto, e desta estación marítima, e perdonadme esta cuestión persoal, a miña bisaboa marchaba fai máis de 100 anos cara a Argentina. Aquí quedaba a súa filla, que era un bebé, que nunca máis voltaría a ver, que nunca máis ni tan siquiera sabemos onde está enterrada. Pois por esas historias que todas e todos temos de traballo, de sacrificio, pero tamén de resistencia, todas esas historias que tamén relata o himno de Mini e de Jasper, porque non queremos máis silencios, porque xa non nos saturamos, coa frente moi ergueita e moi orgullosas de todo o que fixemos durante todos estes anos, desta campaña que fixemos, que fendimos ese diseño de Plató, fendimos ese bipartidismo a catro e defendimos que Galiza ten dereito a existir, que ten voz propia e que nos queremos ser esa voz propia. Se alguén dubida, como di Miriam, se alguén ten alguna dúbida, hoxe, mañá, o sábado ou o domingo ainda cando chega o colexio electoral, solamente ten que pensar quen quere que represente, se realmente quere ter a Galiza, os problemas de Galiza, as solucións e as propostas no Congreso dos Deputados ou non. Por lo tanto, a todas esas persoas, hoxe queremos tamén dirigirnos desde aquí, os que aquí e as que aquí estamos, para comprometernos que nesta maleta van os problemas, as propostas, as ilusións, o traballo colectivo que fixemos coas nosas mans e que todo iso é un valor que nos defenderemos, porque efectivamente nos temos un compromiso que é soamente con Galicia, os galegos e coas galegas. Ese é o verdadeiro compromiso. Por iso, eu quero deciros de corazón que foi unha experiencia absolutamente maravillosa ver tantas persoas tan comprometidas, que tanto traballades todos os días, que tanta ilusión poñedes dende pegar cartéis, falar pola rúa, este traballo que agora tanto nos gusta como é doblar papeletas e metelas en un sobre. Nos, a pé de rúa, traballando para todos e para todas, a pecho que especialmente o que poñer en el cinto, porque era o que se poñer as maletas, esta maleta que damos a mí, os problemas, as propostas, as ilusións, coas esperanzas. Por iso, compañeros e compañeras, un último esforzo. Quedan unhas horas. A meta está aí, moi cerca. Ese é o noso objetivo, coa mesma ilusión, coa mesma entereza, coa mesma fortaleza que fixemos toda esta campaña ata domingo ás 10 da noite todas as horas. Teño que pasar as novas tecnologías e rematar dicindo que mañá imos facer unha cosa que se chama Renitomi, que máis ou menos é que todos na redes sociais imos a poñer un xío, que é este de vota os demais.
bandeira, que fomos realmente bandeira nas tecnoloxías e nas redes nesta campaña electoral, todos a movilizarse. Gracias por o esforzo que fixechedes, estaremos no Congreso seguro despois do 20 de setembro, e eu sí que quero, para rematar, comprometerme ao 21. É certo que de nós sempre se di que somos moi traballadoras e moi traballadores. Tedes o meu compromiso e o de toda a candidatura, que traballaremos arreo, pero arreo de por vos, por nós, por Galiza. ¡Viva Galiza! ¡Viva!